consiste é que a xente que veña a visitarnos na Ribeira Sacra, nos distintos concellos, vai ver hosteleiros que teñen o prato do cocido. E aparte, pois tamén hai hotéis que fan descontos para que a xente durante todo ese mes na Ribeira Sacra veña a visitarnos e aparte, pois poden pernoctar por fanlle prezos especiais e aparte comer o cocido e aparte disfrutar dunha serie de actividades que vai haber durante todo o mes. Pero o prato estrela é o cocido, naturalmente promocionar o cocido do 22 de febreiro hasta o 22 de marzo, con distintas actividades como son paseos a cabalo, como son visitas guiadas, como son o cocido das meigas, que vamos ter o 14 de marzo, e despois tamén a quedada de motos, que tamén se trata deso, que oxalá empezamos, é a cuarta edición, empezamos a primeira edición, que non se me olvida que tivemos 4 motos, e xa cada ano vamos sumando motos, e xa o ano pasado xa era un grupo de 30 e pico, que xa foron a comer o cocido. Estáse cocendo, vamos a seguir. Enhoraboa polo Dakar, un Dakar rematado e un soño cumprido. Vamos a falar deso primeiro. Nada, pois moitas gracias, a verdade que sí que moi satisfeito de poder haber acabado o obxectivo que era acabalo e, bueno, moi contento. Orgulloso de que podan contar conmigo, bueno, pois un honor. Está moi ben este ano que hai novas incluso actividades, e unha desas será na que participarei, que é o tema da quedada de motos. E, bueno, non fai falta que eu promocione moito o tema do cocido, porque son un gran... Sempre digo, temos que facer un cocido, temos que ir a comer un cocido. De feito, poucos días antes de marchar ao Dakar comín un cocido, e uns poucos días despois tamén comín un cocido. Entonces, con eso está garantizado de que vou promocionar a campaña esta do Estase Cocendo. A hostelería, que neste caso é unha das máis implicadas, ou maiormente implicada, pois é un sector que move moita xente, fai que a xente salga aos restaurantes, aos bares, e esa xente, pois, ao final, pois, acaba, pois, se sais, pois, comprando, pois, en este caso, pois, roupa, que é o sector que me dedico eu, e, bueno, ao final é un motor económico moi importante eu creo que da provincia e de Galicia en xeral. Cal é a parte, o ingrediente que máis che gusta do cocido? Pois a verdade é que é unha pregunta complicada, pero quizá a orella. Quizá é a orella e o morro que máis me gusta. Vanse ampliando cousas ano a ano para que se poida manter no tempo con frescura, non? E iso que pretendemos, e iso penso que o estamos a conseguir. Sin a figura do hosteleiro, sin a figura dos establecementos de hostelería, sería imposible que isto funcionase. Quería ter aquí un recordo e un agradecemento á Bea, que é a nosa delegada, a miña compañeira, que é a que leva a delegación da Zoa Sur, que está aquí en Monforte de Lemos, porque ela é verdadeiramente a artífice de todos estes acontecementos gastronómicos que se fan ao longo do ano en Monforte e en toda a Ribeira Sacra. En calquer casa xa fai moitísimos anos, é dicir, que non facía un cocido, non? É dicir, incluso che falo ao mellor na época da fame, incluso, non? É dicir, en calquer casa de unha aldeiña, pois sempre tiñan uns grelos, ou tiñan unhas patacas, ou tiñan un pouco de carne de marrao e facían, pois, unha especie de cocido. Cada vez foi a máis, naturalmente, hoxe a cociña, pois, é moi innovadora, temos cocidos, de todas as clases, non? Se pode dicir, pero é un prato que eu penso que os galegos nos representan, e na Ribeira Sacra, pois, tamén é un prato típico.